recentes desta pintora, e lose deliberadamente guardadas ata o de agora a calquera mirada allea. Son preto de 80 pezas entre cadros e obxetos, entre cadros e caixas, nas que se apropia dunha realidade próxima, o territorio natural do Courel. Encomenda que seguiu felizmente a Ourichu nestas últimas series de balada multidisciplinar e cores suaves e expresivos. Estas imaxes teñen a misión de suxerir, máis que de manifestar explícitamente. É doado que quen as contemple se deixe arrastrar permitindo que a súa mirada penetre na quietude e serenidade destes lugares pintados.